Benvidos á nosa canle de Curre Pancha. É unha canle sobre a natureza. Hoxe creo que vou a chamar a Curro. Hola Curro, como vas? Hola, Pancha, que querías? Pois que despois de falar da célula, penso que nos quedou algo sen dicir. ¿Así? O que? Pois que as células pódense agrupar en seres unicelulares e pluricelulares. Ah, tes razón. Pois, si queres, conto eu os nosos churroscos son os seres unicelulares e ti os dos pluricelulares. Perfecto, pois empeza ti, Curro. Pois si, Gonzalo. Os seres unicelulares son aqueles que están compostos por unha única célula. Ademais, esta célula ten as tres funcións vitais. Teñen distintas formas e tamaños, xa sabedes, segundo a súa función. Por exemplo, as bacterias son máis pequeniñas e os paramecios algo máis grandes. Tamén hai que recordar que algúns destes seres vivos, que son unicelulares, poden producir o seu propio alimento e chamábamosles autótrofos. E os que teñen que comer outros seres vivos chamábamosles heterótrofos. Vale, pois eu vou a contarlle aos nosos amigos os seres pluricelulares, que son seres vivos formados por varias células. O máis curioso é que cada unha das células das que están formados realizan as tres funcións vitais. Así cada unha nútrese das sustancias pola parede celular, reprodúcense, formando novas células e relacionanse coa súa contorna. E así, unha célula a do lado, a outra máis. Así, as células do noso corpo agrúpanse formando tecidos. E así temos distintos tecidos como o tecido epitelial, por exemplo, como o da pel, o tecido óseo, que xa o di a palabra, dos osos, o tecido muscular, músculos e o tecido nervioso, sobre todo no cerebro. Iso no caso dos animais, porque nós, como xa sabedes, somos animais. Pero no caso dos vexetais, pois tamén teñen os seus propios tecidos, como son o tecido de reserva, como o das patacas, o tecido de protección, que teñen as follas, o tecido de soporte, que teñen pois, as árbores nos seus talos, nas polas, e un tecido condutor, que o teñen o raíz, o talo e as follas. Dicir tamén que as células agrúpanse en tecidos, e os tecidos en órganos. Así que un órgano como o corazón ten distintos tecidos. Pode ter un tecido muscular, que é o que permite que se mova, bum, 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 bum. E un tecido epitelial, que é o que os separa de outros órganos. E os órganos agrúpanse en aparatos que están adicados a unha única función, como o aparato digestivo ou a sistemas, como o sistema muscular, xa que cada músculo adícase a un movimento distinto. E aquí va a nosa curiosidade. Bueno, non sei se curiosidade é unha investigación. É falar do microscopio. Sabedes que é o instrumento que usan os científicos para mirar estes seres vivos. Pero, dende cando existe o microscopio? Uns din que desde Galileo Galilei, é dicir, por aí polo 1600 ou por aí, moi atrás. Pero parece ser que o que inventou máis o microscopio, como se parece ahora, sería un tal Zacarías Janssen. Que vos parece si me decides aí nos comentarios a ver se estou acertado ou cometín algún erro? Ben, deixo vos traballo, E para que quede claro todo o tema, empezamos co resumo. Pois neste tema vimos os seres unicelulares, que son os da única célula, e os pluricelulares, que teñen máis dunha célula, varias células. Empezamos polos unicelulares. Hai que decir que realizan as tres funcións vitais, é dicir, nutrición, reproducción e relación. Logo, poden ter distintos tamaños e formas, segundo as súas funcións. E distinguíamos dous tipos segundo a súa alimentación. Autótrofas, que son as que se alimentan por si mesmas sin necesidade de outro ser vivo, e as heterótrofas, que se alimentan comendo ou alimentándose de outros seres vivos. Logo vimos as pluricelulares e volvemos a repetir que cada unha das células deses seres vivos
realizan as 3 funcións vitais: nutrirse, reproducirse e relacionarse. Como se organizan? Pois dunha célula se xuntan en tecidos, e eses tecidos en órganos, e os órganos en aparatos ou sistemas. Dos tecidos falamos que hai varios. Os animais, que distinguíamos o epitelial, o óseo, muscular e nervioso. E dentro dos vegetais hai algúns específicos que serían, por exemplo, o de reserva, o protección, soporte e conductor. Bueno, ata aquí o repaso. E ata aquí o noso vídeo sobre os seres unicelulares e pluricelulares. Esperamos que vos quedara moi clariño, moi clariño. Sí, e non vos esquezades de darlle ao gústame. Ou se queredes mandarnos un comentario, Iso, dadelle a gústame. E ata a próxima, guapis! Chao, churruscos!